que non ocurra co Río xa o ano pasado e que non ocurra o que está a ocurrir con moitos centros médicos da provincia de Lugo. Os cidadáns de Nadela son veciños de Birmeira como calquer cidadán de toda Galicia e, por tanto, nas vacacións tamén teñen dereito á saúde, a unha saúde de calidade e a unha atención médica como teñen os demais cidadáns de Galicia. Por tanto, nós vamos a facer unha denuncia punto a punto. Xa fixamos unha denuncia pública global dos recortes sanitarios que a nivel de Galicia e durante a época do señor Feijóo representan 35 millóns de euros de recorte en atención primaria, o que supón recorte de médicos, e non cubrir as baixas e non cubrir as vacacións. E, por tanto, nós entendemos que non hai dereito a eso, que os cidadáns, neste caso de Nadela, das 5 parroquias que veñen a este consultorio, que teñen dereito a unha atención de calidade e que no Brao pois teñen dereito á saúde como no inverno. A maiores no Brao hai que ter en conta que en Galicia visítanos moitas familias do Brao e aumenta a poboación, por lo tanto, nós entendemos unha poboación envellecida como a que hai aquí, que ten dereito á saúde como calquera galego.